O Parlamento galego aprobou por unanimidade a proposición presentada polo Grupo Socialista para reclamarlle á Xunta que garanta a continuidade da escola infantil A Casiña. O peche do centro, anunciado por Cáritas Diocesana de Ourense no pasado mes de febreiro, aplicaríase a partir do vindeiro curso escolar, traducíndose na perda das 41 prazas de educación infantil que hai no barrio das Lagoas. Unha decisión que mobilizou a familias e docentes en forma de concentracións e recollidas de sinaturas ante as dificultades de reubicar a todos os nenos, solicitando un período de adaptación que lles permita manter a conciliación familiar. Unha solución transitoria que foi levada ao Parlamento en nome dos socialistas. A parlamentaria Carmen Rodríguez da Costa presentou unha iniciativa na que reclaman a Xunta buscar alternativas ante a carencia de prazas nas escolas infantís de Ourense, en particular neste barrio. O Parlamento reclama ao Goberno galego o incremento das prazas de escolas infantís de 0 a 3 anos de titularidade e xestión pública na cidade das Burgas, así como o mantemento do servizo na escola infantil A Casiña. Da Costa advertiu que a cidade ten un déficit actual de 150 prazas, as que terían que sumarse as máis de 40 que integran o servicio que ata o de agora prestaba Cáritas. Pola súa parte, o Partido Popular lanzou unha mensaxe de tranquilidade ás familias da escola. A portavoz de Política Social dos Populares, Raquel Arias, dirixiuse á entidade social que xestiona a gardería, pedindo que continúe prestando servizo, polo menos ás familias con fillos xa matriculados. Ademais de lembrar que a propia Consellería de Política Social garantiu no pleno do Parlamento galego celebrado a pasada semana que ningún neno matriculado na escola infantil A Casiña quedará sin praza o ano que ven.